contrasta. Me contrasta. Hoxe presentamos un libro que está moi lonxe do catálogo que presentaba Benito Losada. Difusora de Letras, Artes e Ideas como empresa editorial, é a empresa que dá amparo e sustento e que posibilita finalmente que este catálogo saia adiante. Fixemos un esforzo por mellorar esta publicación. O terceiro ano que a Difusora asume a edición do catálogo. E este ano oficializamos a presentación xusto cando se clausura o festival. Se fixo un esforzo adicional impresionante, motivado por dúas razóns fundamentais. Unha é rendirlle homenaxe a Benito, e dúas, egoístas totalmente, conseguir que o evento quede perfectamente, ou por lo menos demostrar que somos quenes de anclar un evento a nivel internacional. Fixemos tamén un grande traballo polos trocos con outros festivais do mundo e tamén seguiremos por esa liña. O que facemos é lanzar a nosa fotografía e a nosa creación fora, trocando por outras propostas para que veñan e as teñamos aquí no noso país. Nos podemos en 5 anos multiplicar por 10 e conseguir que Galicia este no epicentro das rutas fotográficas a nivel mundial, co que eso repercute a nivel económico, en visitas, co que eso repercutiría a nivel de incentivar a nosa imaxe como país fora, desde logo avance da nosa cultura, pero tamén é certo que eso pode ocurrir si logramos levar a cabo unha serie de planes que temos, e se non, teríamos que deixar o tono aproximadamente, coa financiación actual, aproximadamente na mitad do que hoxe. Parece que sempre estamos chorando e queixándonos do mesmo, pero simplemente habería que comparar orzamentos que teñen outros festivais. A revista Foto francesa, que ten 505 números, unha ruta que fai polo mundo, de exposicións e de eventos fotográficos importantes, aparece Galicia, 123 exposicións ao lado de Nova York, ao lado de Londres, ao lado de Seúl, ao lado de Los Ángeles. Esperamos que todas as institucións podamos seguir colaborando e que os recursos non sean o impedimento para que unha actividade deste calado e desta magnitude e desta importancia na cultura da nosa cidade se veña abaixo. Faremos todo o que este nas nosas mans para que así sexa, e dende logo o compromiso da universidade foi e seguirá sendo sempre que a universidade siga sendo unha institución pública. Nos queremos que sea o evento fotográfico de Galicia.